O tema de perforar dedos e facer un implante nun dedo, iso é algo que é totalmente antianatómico, con malos resultados, infección, desgarros e grandes problemáticas. Escoitamos un perforador profesional a raíz desa perigosa moda de facer piercings nos dedos. Puxouse a filla de Kim Kardashian e as redes fixeron o resto. Escoiten os riscos que aneladores e médicos advirten que poden supoñer. Na foto que vimos xa se ve que está presentando un rechazo, o sea, eso supoño que será algo moi reciente, desde o primeiro momento a anatomía que vai intentar é expulsar ese corpo extraño, xa que non está ben situado nunha zona que permita facer eses traballos. A filla de Kim Kardashian puxo de moda os piercings nas mans, sobre todo nos Estados Unidos, pero tamén chegou ata aquí esta moda perigosa. Por suerte ou desgracia, a xente ve cousas nas redes sociales que pensan que todo é viable. E, bueno, hai veces que non lle parece moi ben que lle digas desde un punto profesional que hai cousas que non se deben facer. Sempre interpoñemos traballos de calidad, seguridade para o cliente antes que os cartos. Concorda nisto a Asociación de Perforadores Profesionais de España, que non calquera parte do corpo vale para facer un piercing e que os dedos son moi delicados. Maiores dos riscos que podan ter de rechazo ese implante que se fai na propia man, a maiores temos esas infeccións asociadas, posto que, como decíamos, as nosas mans son moi útiles, traballamos moito con elas, veces as modas teñen riscos asociados e que, bueno, pois temos que ter en conta a saúde. Ademais, engaden os expertos, hai moita probabilidade de enganchar o pendente e que se produza un desgarro.